da Garda. Neste cole somos moito de escutar as recomendacións da OMS, xa sabedes, a Organización Mundial da Saúde, e por iso intentamos ter unha vida chea de saúde e de movimento. Sí, tanto nos gusta que non facemos máis que subir escaleiras. Xa o di tamén os escalóns do Centro de Saúde, que iso é moi bo para o corazón. Vide, que vos imos amosar como é un día no noso cole. E por fin, un dos nosos momentos favoritos, imos estarricarnos. Cando levamos moito tempo sentados, facemos unha pausa para movernos, bailar, estarricarnos e así recargar a enerxía. Deste xeito retomamos a clase con máis gusto e atendemos moito mellor. Comprobamos as nosas merendas, xa que a comida saudable ten recompensa. Se ao final da semana as merendas saudables gañan, coloreamos un círculo e ata chegar a olliños obtemos unha recompensa para todo o grupo. No final do curso, a clase máis saudable gaña un premio especial. Pois se antes nos movemos na casa, esperade agora para vernos no parque. Aquí é onde xogamos e merendamos. E tamén, ademais de facer xogo libre, temos os patios dinámicos. Hai zonas para todas e todos. Na quenda dos pequenos poden usar patinetes e bicis, xogar con pelotas, bailar a carón do altofalante ou divertirse na zona de xogos e no rocódromo do patio exterior. Na segunda quenda, ademais, organizamos torneos de distintos deportes como o dodgeball, ou tamén de xogos máis enxebres e tradicionais como o salto de corda. Por se fose pouco, dende hai varios cursos temos o Anxogamos, no que un día de cada semana propoñemos xogos variados coordinados por unha mestra ou un mestre do cole aos que se pode apuntar ao alumnado de todos os cursos para divertirse. Toca voltar a clases para compensades. Isto vai acabar aquí? Pois non, amiguinhos, tamén tenemos os PEA, que funden da actividade física. Estamos estes cartéis polos pasillos que indican os exercicios ou os estiramentos que temos que facer. Así que non vos extrañeis en un profesor facendo estiramentos ou alguna nena facendo flexiones. No Anxo da Garda procuramos coidar a nosa mente e coidar o noso corpo. Iso tamén é aprender.